No bosque escuro, a noite era negra. Só un tímido raio da lúa coábase polas ramas das árbores. Ai, compañeira, xa non veas que máis por da influencia vai ser o trono como gobernar por un café. Bueno, foi, anda aí, a palabra para el sol. Pero si temos 4 pingüinos, 3 rapaces e unha rapaz. Quen será o vencedor? Vexamos. No silencio da noite, oíase de cando en vez o luar do moucho, o aullido do lobo ou o rumoreo do vento. E a este bosque chegaron os nosos 3 heróis. Ai, mamaíña, que escuro está isto. Ai, mamaíña, non hai ningún alma. Ai, mamaíña, teño moito medo. Ímonos a casa. Antes temos que atopar a resposta adivinanza. E unha branca señora que no alto do ceo está nua. Cada noite bañase na lagoa Moquea. Se la veis? Diremos, señor. Será unha tortena. Unha tortena de blanca. Será unha carta. Cando bañes a cocina a lagoa. Os 3 irmáns estiveron máis dunha hora dándolle voltas a adivinanzas sen dar coa resposta. De súpeto, un aullido de lobo procedente do interior do bosque asustounos tanto que os 3 saíron correndo. Ai, ai, ai! Cando a princesa Virginia e Clodovea presentáronse no bosque escuro para atopar a solución á adivinanza. Ai, Clodovea.